Bueno, sigo sendo Fran, como decía aí 15 segundos, de Payasos en Rebeldía, Sete Magníficos. Para nós é unha honra e síntome hoxe con toda a modestia e humildade en representación de todo o novo circo galego. Pois decía que é unha honra estar nese cartel con esta xente co máis destacado, posiblemente o máis sobranceiro da cultura galega do momento, e decir que está ben que o circo este nestas galas, porque o circo ten moito de fraternidade, ten moito de compromiso e ten moito de internacionalidade. Por lo tanto, penso que a invitación foi acertada e, vamos, non dubidamos o máis mínimo en estar presentes. E tamén como os magníficos, como Payasos en Rebeldía, que entendemos que a cultura ten que servir, sobre todo, especialmente para a transformación social. Pensamos que o SECA representa como ninguén ese aspecto tan importante, non, da cultura. Pero no mundo do circo, no mundo dos payasos, non se nos dá tamén falar como poñernos diante do público sobre a pista e facer eso, o que sabemos, que facer reír e que tamén a través da risa pois conseguir a transformación social, como CECA, a través da música. Entón temos aquí a Peter Punk, que é un dos máis prestixiosos bufóns nacionais que temos, e vai facer un número que, polo que entendo, debe ser o peche da presentación. Non, ainda non, era unha broma, ainda non. Pero bueno, estamos rematando xa, Deixamos entón con Peter Punk. Oye, che micro. Non sei se collos. Eu te veía todo de sobres. Alá, no micro, alá. Bueno. Agarra o micro, Que? Agarra o micro, se queres. Si non o fago sen micro, estou acostumbrado, así fago aquí. Perdón que vostede está. Es este, si queres, Ben, no, eu fago así a viva voz. Bueno, eu como payaso galego vou a poñer un pouco de tontería neste acto. Eu son Peter Punk, do país de Nunca Máis, daqui, deste país, e voulle a facer unha pequena homenaxe, un agasallo efímero a Ceca Afonso, como símbolo inocente. Voulle facer un caniche inocente e revolucionario desde o punto de vista payaso. Temos aquí un globiño vermello máxico, mira. E voulle facer un caniche a Ceca Afonso. O caniche é cuestión de pelotas. Unha pelota, outra pelota, outra pelota. E despois de tanta pelota, aí temos un caniche que ademais ten un rabiño máxico, Mira, mira. Ten unha boliña máxica. Sí, podemos metela na boca. Podemos coller coa man, tirala de lonxe, meter pola orella. E este ensinoume un vello amigo de Vilagarcía de Arousa. Aí está, pois, esta pequena homenaxe desde o mundo dos payasos, das payasas, para Ceca Afonso. Aí queda. E nada máis, eu despídome, bicos e tartazos para todas, e deixo-vos aquí co final deste acto. Lembrade o 10 de maio, festival para homenaxear a estrea de Grándola Vilamorena. Ata a próxima. Bravo!